Escútaseme. Boa tarde a todos e a todas. Falaré a modo para que se me entenda. Antes da obra de teatro, quero achegarvos unhas breves palabras. Eu son Josefa Deive, comisaria do primeiro Congreso de Teatro Amador, organizado pola Deputación da Coruña, dentro da 7ª xornada A Cultura é un Dereito, que é unha programación que ten a Deputación da Coruña. Coa colaboración da Federación de Teatro Amador Galego, a Matega, da cal teño a honra de presidir. Informarlles que a presentación oficial deste Congreso terá lugar mañá ás 9:30 por parte do deputado Xurxo Couto Rodríguez, aquí, en esta mesma sala. Decirlles tamén que as actividades do Congreso realizaránse tanto hoxe como mañá neste fermoso auditorio. Do IE Rosalía Mera, a quen quero agradecer a súa disponibilidade para a realización deste importante evento teatral. Para finalizar, trasladolles que a totalidade das O meu pai era cazador, e o meu avó, e o pai do meu avó, e o avó do meu avó. Por iso na miña casa sempre houbo cans. Non era que o meu pai lle gustaran os cans, non. Para el non eran máis que ferramentas, como a escopeta co que lle estiraba as perdices ou as lebres no monte. El nunca os quixo. En certo sentido, desprezados. Había un chiste que sempre lles contaba na taberna aos compañeiros de xolda a volta de algunha batida. Sabes o que se parece unha muller e un can? En que? En que os dous son animais de compañía. Só que unha muller non sabería levantar un paspallás nunha veiga de centeo, nin inventar un xabaril monte arriba. Claro que un can tampouco sabería o que facer se o puxese na miña cama. Non é que a miña muller saiba moito, pero polo menos non ten pulgas, de momento. Pero para meu pai os cans non eran animais de compañía. Vivían amoreados en canceiras de uralita, emborcándose nos seus propios excremendos, comendo as sobras da cociña cando sabía que era case nunca. E non vían a luz do sol, máis que cando chegaba a temporada de caza. Cando se ceibaba, corrían dun lado para outro, como se estivesen tolos, ouveando e perseguíndose entre eles, borrachos de vida, como se quixesen esgotar de golpe toda a liberdade que de súpeto se lles daba. Os cans do meu pai vivían rápido. E cando morrían, ninguén choraba por eles. Ninguén agaseu. Demo de mulleres. Moito teño chorado por eles.
Fixéchelo. Era o mellor. Pudeches chamar. Foi que aconsellou o veterinario e díxenlle que sí, para que había de chamar. Podíamos ir todos para despedirnos. Por amor de Deus, Marta, era un can. Eu quería máis que algunhas persoas. Non digas parvadas. Teño a camisa suada. Quita de enriba da mesa, non ves que está posta para cear? Non me digas o que teño que facer e tráeme outro. Aí tens algunhas, estiven pasando ferro. Cólleme a ti, teño as máis lixadas. Por que queres outra camisa? Para poñela, non vou andar por aí sen camisa. Vas a ir? Teño cousas que facer. Non quedas a cear? Que che acabo de dicir? Ti tráeme camisa e cala a boca. Hai lo que dicir os nenos. Díllelo ti. Que lle lo diga eu. Foches ti quen o levou para... Foi cousa do veterinario, como queres que cho diga? Eu non lles digo nada. Por que non? Que lle sabía de decir? Pois a verdade que estaba vello e enfermo, que foi o mellor para él, para todos. Para todos. Sí, para todos. E se xa tes o discurso preparado, por que non lle lo soltas ti? O discurso, de que falas? Tanto tempo. Chamaronte. A casa? Que raro, non lle dou o número da casa a ninguén. E non teño ninguna chamada perdida no móvil. Foi do traballo? A Garda Civil. A Garda Civil? Sí, querían falar contigo algo do coche. Por que chamarían a casa? Que foi o que pasou? Nada. Nada, a Garda Civil chama por nada. Deixa estar, Marta, xa me ocupo eu. Roberto, que foi o que pasou co noso coche? Nada. Roberto. Claro que non entendes o que che digo. Nada, nada de nada. Roubaron. Roubaron. A iso lle chamas ti non pasar nada? Non cho dixen porque sabía que te porías histérica. Vou pasar polo cuartel a ver que quere. Agora? Se chamaron debe ser por algo urxente. Por que non os chamas? Porque estas cousas é mellor resolveras en persoa. É tarde. E deseando vos, non sei cando volverei. E o dos nenos... Díllelo ti! Cando saía de caza, o meu pai levaba os cans nun remolque, uns por riba doutros, papando o frío no inverno, calor no verán, mollándose cando chovía, tremendo cando ventaba. Berraban como a condenados metidos naquel forno de ferro. E en canto o coche arrincaba, non paraban en todo o camiño. A min dábame tanta pena que en canto papá os facía entrar, eu ia por detrás cunha botelliña e vertíalles unha pouca de auga por entre os barrotes para que bebesen. Achegábanse como a tolos para chochar daquel fío e poñíanse tan nerviosos que mesmo ás veces pelexaban entre eles. Que carallo faz, nena? Deixa estar os cans, que pensas que son? Xa beberán nos charcos se teñen sede. Demo de mulleres. Eu oía e calaba. Que ia facer? Metíame dentro e poñíame cos deberes ou axudaba a mamá coas cousas de casa. Pero cando chegaba a noitiña, saía fora e sentaba nos chanzos da entrada a agardar a que viñesen de volta. Cando o coche de papá se achegaba pola pista, apenas se oía o ruido do motor, pero os berros dos cans sentíanse desde lonxe. Nunca volvían todos. Sempre había algún que non acudía a chamada de papá e quedaba perdido polo monte. Se non era valioso, non se investía tempo na súa busca. Que se apañen, os cans ben saben onde teñen a casa. Xa volverá cando teña fame. Os cans do meu pai non tiñan nome, pero eu poñíallelo aos que non volvían, e esas noites non pegaba ollo. Pasábase en branco pensando naquel canciño cubillado no medio das silvas, morto de medo, rodeado dos ruidos da noite negra e escura como a boca do lobo. E choraba, choraba sen parar. Demo de mulleres. Nunca volveu ningún.
ben, oles. Grazas. Gustoche. Xa estamos. Deixo estar. Sempre o mesmo. A todo mundo lle gustan os cachorros. Sinto, pero... Podes tocarme se queres, teño pelo suave. Tocan. Sí que te suave. Que che dicía? Vaiche mexar e cagar por toda a casa. Que? Segue, non pares. Que sí, moi bonito e moi simpático canciño, pero... Cala. Non me mandes calar. Se estiveras calado non che tería que mandar calar. Eu só quero que esteas sobre aviso. Un cachorro non é unha boa elección. Vai chepar cos mobles, cas alfombras... Eu non... Por que paraches? Non parece cos aluminos. Non lle fagas caso. Un can tan novo non debería de estar encerrado nunha gaiola. Ten o pelo sabe ou non o ten? Ten. Lévao. Non vai ser sempre así. Medrará. Cala. Dixenche que non me mandaras calar. Se me levas, poderás acariñarme sempre que queras. Oles ben. Xa mo dixeches. Sempre é mellor un can adulto, un can grande e forte como a min, que poda protexer a túa finca. Vivo nun piso. Pois o teu piso. Non teño alfombras. Que? Que non teño alfombras. Que? Pois que ningún cachorro llas vai a estragar. Xa vexo, xa tiñas tomado decisión antes de entrar. Deixa en paz. Estásme dicindo outra vez o que teño que facer. Estou. Es tan parvo que precisas que che digan continuamente o que tes que facer. É así como pretendes facer que alguén che saque daqui? Estásme dando razón. Es un parvo. Eu en realidade non vim para... Para que viñeches entón? Para te entreteres vendo como padecemos nestas gaiolas? As persoas tedes unhas afeccións ben extrañas. Vos comedes merda e emborcallades vos nas preas que atopades por aí. É certo. No fondo, non somos tan diferentes. Entón, non me vas levar? Eu... Bo día. Hola. Precisa axuda? Non, estou só mirando. O cachorriño é de raza pequena. Ideal se non ten vostede moito espazo. Non, eu non... Entendo. Prefire vostede un can feite dereito. Un can, permítame a expresión, como Deus manda. Fixe que se que en plan. Apareceu vagando por unha estrada. Notase que estivo ben cuidado. Tivo vostede can antes? Tiven. Ben, porque este can non é para xente sen experiencia. Pode facer un guardián excelente. Non é iso que... Temos moitos máis. Por desgraza, a canceira está chea de animais. Un pouco máis adiante, nas gaiolas da esquerda, poderá E esta? A cadela. Sí, non me falou dela. Señora, está bella enferma e vai precisar moitos cuidados. Se lle digo a verdade, Entendo. non é unha opción que eu recomendaría. Entendo. Eu só intento ser sincera. Está ben, grazas. Temos moitos máis, xa lle digo. Non, agora teño que marchar. Pense, vale, e volva por aquí. Darlle enfogar a un can abandonado. Sí. Adeus. Cando era pequena tivemos un canciño rebuldeiro que estaba coxo dunha das patas de atrás. Regaláronlle ao papá. Era branco, cunhas manchas castañas arredor dos ollos, como se levara un antiface. Tiña os ollos vivos, como os dun neno, e cando estaba contento miraba para min coa cabeza inclinada e coa lingua saíndoselle da boca, que abría un chisco, como se estivese rindo. Dicían que non era de raza, pero que non había outro mellor para meterse nos tobos dos coellos. Era verdade. Era rudo, e varil, e valente, como a poucos, con presas máis grandes ca el. Pero coa patiña trenca apenas lle podía seguir o ritmo a papá no monte. E no monte, o can que non anda, non serve. Papá quixo desfacerse del, pero tanto lle supliquei que acabou deixando estar. Pero daráslle ti de comer. Claro, papá, dareille eu de comer. E pase o que pase, para min non mires, agora é cousa túa. Cousa miña, sí. Só que non era unha cousa. Era un can. O meu can. Nunca mellor compañeiro tiven. Viña comigo á escola e agardaba fora, uliscando entre as árbores, ou ía as caderas das casas do outro lado da estrada, ou quedaba dormido nalgún prado mesmo cando chovía. Pero cando remataban as clases, estaba sempre como a un cravo na porta da entrada, agardando por min para acompañarme a casa.
Moito quixen aquel can. Un día, ao rematar as clases, non estaba agardando por min. Botei a andar para casa, asubiando e chamando por el. Non aparecía por ningures. Decidín preguntarlle a un veciño que andaba sachando nunha leira. Díxome que algo vira polo camiño das Brañas. Desviéime para ir ver e ali estaba, no medio da lama, deitado nunha rodeira de tractor. Tiña o lombo crevado e os ollos abertos e os dentes regañados como se lle estivese rosmando unha limaña. Botei a correr. Cando contei na casa, o meu pai riuse de mí. Condenado de can. Moito viviu para ser un tolleito. Eu non rin. Chorei. Unha vez máis. Chorei como nunca chorara na miña vida. O día en que morreu meu pai non derramei ningunha bágoa. De onde ves? De facer os recados. Non traes nada. Como vineches tan cedo? Saín antes do traballo. E iso? Volvín ao cuartel. Que che dixeron? Encontraron o coche, no quinto pino, nunha estrada secundaria. Pasoulle algo? Pasoulle todo, sinistro total. Que significa? Que está desfeito. E iso? Os ladróns tiveron un accidente, sei que atropelaron un xabaril. Non andes picando, de contado estar a cero. Deixa estar, non vou a quedar a cear. Oxe, tampouco. Non empecemos. Só era unha pregunta. E que lles digo os nenos? Que o seu pai tiña traballo. E tes traballo? Que insinúas? Nada. Saín antes do traballo para pasar polo cuartel. Agora teño que recuperar as horas. E ti por que non estabas na casa cando cheguei? Fun facer un recado, Eu xa che dixen que non traías nada. Non fun mercar nada. Entón onde fuches? Fun... É unha pregunta demasiado difícil para ti? Se cadra non entendeches. A ver, cal das complicadas palabras que empreguei non comprendiches? A lo mellor podo axudarche. Fun dar un paseo. Un paseo? A iso lle chamas ti facer un recado? Non fun facer un recado, vale, fun dar un paseo. E por que mentiches? Non mentín. Non mentiches? A ver, primeiro dixeches que foras facer un recado e agora resulta que fuches dar un paseo. A min iso pareceme unha mentira. Está ben. Está ben? Está ben, era unha mentira. Saín porque a esta hora sempre sacaba o can a pasear. E ti veches que mentir? Non sei. Crees que teño culpa? Non, Pensas que son un asasino? non. Había que facelo. Xa o sei. Pasoulles algo. A quen? Os ladróns dixeches que tiveron un accidente. Róbanos o coche, desgrácianolo e no único no que se che ocorre pensar é se lles pasou algo. Pasoulles. Eu que sei. Non che dixeron nada. Que ian dicir? Estamparon o coche contra o xabaril e saíron correndo por patas, non deixaron nin rastro. E que fixo a policía? Como que fixo? Pois chamarme, que ian facer? Non van buscar pegadas ou algo? Pegadas, si, ti ves moitas películas. Non sei. Que pegadas van buscar? Ti pensas que van a perder o tempo e os cartos en buscar un par de rateiros que lles deu para afanar un coche? Era o noso coche, nós tamén imos perder cartas. Xa se ocupará de todo seguro. Teremos que mercar un coche novo. Probablemente. Un coche grande. O suficiente para ti, para min e para os nenos. E para o can. O can? Os nenos queren outro can. Eu non quero outro can. Xa, pero eles sí. Eles non deciden. E eu? Ti queres outro can? Pode ser. E para que queres outro can? Non sei se eu quero ou non, dixen que podía ser. Pois eu non quero can ningún. Pois ímolo ter que falar, porque... Ímolo ter que falar? Non, penso que non imos ter que falar nada. Por que? Porque esta é a miña casa e te acabo de dicir que non quero can ningún. Tamén é a miña casa. Ai, sí, é a túa casa. Pagas ti as facturas. Cando pagues ti as facturas, falamos. E agora, cariño,
Fai o favor de traerme outra cervexa, que esta xa pasou a mellor vida. Mira, como o can. Cando quedou viúva, mamá regalou todos os cans aos amigos de papá. Demasiadas bocas que alimentarse en un home na casa. Quedoulle unha pensión pequena, pero non era abondo. Conseguiu colocarse na casa dun veciño tamén viúvo que traballaba na vila. A xente que non ten outra cousa mellor que facer, comezou a falar. Esa lurpia acaba de enterrar o home e xa ten quen lle canta a cama. Non hai decencia, non hai vergoña. Mamá facía como que non oía e traballaba reo. Eu ia polas tardes a axudala e de cando en vez gañaba unhas moedas para min cortándolle fulano a erva da horta. Gustábame ir. Tiña un campo, un palleirán vello que estaba sempre amarrado. Notábase que en algún momento fora un gardián temible, pero agora o pobre estaba para o arrastre. Eu compartía con ela a miña merenda e queríame ben. Mesmo se deitaba boca arriba para que lle acariñara o peito e lle fixese cóxegas na barriga. Non durou moito aquel campo. Unha noite apagouse como un misto. Axudeille o seu dono a enterralo debaixo dunha cerdeira. Mamá tamén se apagou. Non sei por qué. Se cadra perdeu o costume de vivir despois da morte de papá. Falloulle o corazón e morreu. Eu tiña 10 anos. Perdón, pensei que non había ninguén. Xa estou rematando. Podo volver máis tarde? Non, vaya facendo o que teña que facer. Eu acabo de contar. Con permiso. Listo. Acabouse o día? Case. Un par de cousiñas máis que revisar despois da cea. Leva chollo? Que remedio. Vaya. Así son estes traballos. Eu non levo nada, xa teño traballo abondo na casa. Eu teño a miña parella. Sí, bueno, eu tamén teño o meu home, pero como se non o tivera. E con 2 fillos, en fin, xa sabe. Sí. Vostede nova, non? Non me lembro de tela visto por aquí antes. É o meu primeiro día. Benvida. Grazas. En realidade é o primeiro día de traballo da miña vida, fora da casa, quero dicir. Parabéns, un día importante. Vostede cree? Eu diría que sí. Para moitas mulleres é unha liberación. Non sei que dicirlle. Ten dúbidas? Non sei se fixen ben. Por que non? Non creo que o meu home lle faga graza. Non lle dixo nada. Non. Os seus motivos terá. Ao saber máis cedo ou máis tarde, pero para cando iso corra quero ter gañados algúns cartos. Independencia con... Hai algo que quero facer. Podelle preguntar o que? Pagar algunha factura. Unha ambición ben modesta. Na nosa casa, quen paga as facturas toma as decisións. Se me desen un céntimo por cada vez que en esa frase... Eu desas cosas non entendo nada, pero pagarei algunha factura e tomarei algunha decisión. Así se fala. E os nenos terán outro campo. Como? Tiñamos un pastor alemán. Nunca o aturou. Hai pouco, en fin, houbo que sacrificalo, estaba moi ben. E agora os nenos queren outro can. Sí, pero... Pero el paga as facturas e non quere nin oír falar do can. Iso é. Está obrando ben, non se deixa vasalar. Se non fora polos nenos... Escoite, hoxe en día hai moitas opcións, se o que quere... Pouquiño a pouco. Está ben.
Pola miña consulta pasan moitas mulleres na súa situación. Se algún día o preciso... Lembrareime. Por certo, chámame Marta. Eu son Ana. E agora que nos coñecemos o nome, podemos apiarnos de vostede, non crees? Non sei se serei capaz de chamar de ti a unha doutora. Claro que serás. É cuestión de facerse, como todo na vida. Tentarei, non? Marcholo, moita sorte co teu. Grazas. E non traballes demasiado, non paga a pena. Non o farei. Adeus. Adeus. O noso veciño tiña unha cadela grande, negra, fermosa. A cadela estaba ceiba, pero non saía do cabanel máis que para acompañar o seu dono cando ía a traballar algunha leira. Ía sempre detrás del, coa cabeza pegada ao chan e coas orellas caídas. Se cruzaban con alguén polo camiño, metía o rabo entre as pernas, daba un rodeo polo prado para evitar a quen fose, e cando o perigo pasaba, volvía á súa posición detrás do home. Tiña medo das persoas, e dos tractores, e dos paraugas, e das campás de igrexa, e das risas fortes, e das bombas de palenque. Era puro medo aquel animal, puro medo. E ninguén sabía de certo por qué, pero todos opinaban. Diz que de pequena fixolle unha desfeita ao dono no galiñeiro. Houbo de deixala baldado do que bateu nela. Que diso? O que pasou é que viña revirada no bandullo da nai, e cando a pariron, quedoulle algo mal na cabeza. Era chegou, o que pasou foi que os irmáns da camada eran moi agresivos e... Pode que simplemente teña medo. Sen máis, medo, sen un porqué. O medo é libre. O medo é libre, sí. O caso é que seu dono queríalle ben, e sempre coidou dela, aínda que non lle servise para moito. A cadela morreu. Saíulle un bulto na boca e non houbo nada que facerlle. Non durou nin 5 meses. Parece que só falo de animais que morren, pero a súa vida é así. A súa vida é a nosa, que a compartimos con eles. Breve e intensa. Oxalá vivisen para sempre. Hola. Ti outra vez? Chegas tarde. Leváronos. A quen? Ao cachorro e máis o can. Ah, alégrome. Non viñas por eles? Non, só estou mirando. Está ben. Estás enferma? Estou bella. Estás tremendo. Vai frío. Non, non vai. Aquí dentro vai frío. Sí, Hai máis gaiolas por aí adiante. non me interesan as demais gaiolas. Pois deberían. Por que? Hai cousas moito máis interesantes que as que podes ver aquí. Máis interesantes? Moito máis. E como sabes o que me interesa a mí? Son bella. Sei o que lle interesa a todo o mundo. Eu non son todo o mundo. Se o fas, cometerás un erro. Se o fago, o que? Ben sabes do que che falo. Só estou mirando. Teño que marchar. Adeus. Entro a traballar. Que teñas un bo día. Volverei. Non o fagas. Volverei e trareiche unha manta Non é necesario. para que non teñas frío. Lémbrate do que che dixen. Cometerás un erro. Vai frío aí dentro, non si? Vai. Nunca volverás ter frío.
O meu pai nunca adestrou os seus cans. Adestrar, o que me faltaba por oír. O can caza ou non caza, a cazar non se aprende, hai que leválo no sangue. O que non toleraba era a indisciplina. Cando un can non acudía á súa chamada, fallaba nunha mostra ou cobraba a peza mordendo a toda, o meu pai sacaba a súa correa de coiro e curtía o lombo ata que aprendía. Iso dicía, ata que aprendía. Era a forma que tiña de ensinarlles o que se podía ou non se podía facer. E se non están conformes, que veñan por máis. De cando en vez, mamá e eu tamén levábamos algunha correada. Demo de mulleres. Nunca mostramos pezas, nin as cobramos mordidas ou sen morder. Pero a nós tamén había que ensinarnos o que se podía ou non podía facer. E se non estades conformes, vinde por máis. Que estás facendo? Roberto, Que estás facendo? por que non estás... Cando vos dixeron non daba creto, vin a túa muller no centro de saúde, non sabía que Roberto. traballaba ali. Non, debes de estar confundido. A miña muller non traballa. A miña muller coida da nosa casa e ocúpase dos nosos Non fillos. creo que ese sexa o lugar para... Non é o lugar. Vaya, nese caso quizáis deberíamos buscar un lugar máis axeitado, non si, un lugar... Escoita, Roberto. Non, escoita ti! Sabes o ridículo que me fixeches pasar? Vaya, pois eu xuraría que era... Non, imposible, a miña muller non traballa. Porque se traballara, saberíao, verdade? Saberíao porque o falamos, porque é así como se fan as cousas na nosa casa. Non é así como se fan as cousas na nosa casa? Na nosa casa tomas decisións que pagas facturas. Lembraste? Que dixeches? Nada. Andando. Que? Que deixes iso e andando. Non. Como dis? Dixen que non. Eu dixen que sí, andando. Non, Roberto, esta vez non. A que ven isto? Eu tamén... Ti tamén que? Eu tamén... Que, Marta, ti tamén que? Eu tamén son unha persoa! Unha persoa. Unha persoa. Ai, por favor, Marta, vas meter que dicir de onde sacas esas frases. Veña, arreando para casa que abondo te salí que Non facer. insistas, non vou ir. Por que me desafías? Que foi o que che fixen? Faltouche algo nestes anos? Dime, faltouche algo? Sempre tiveches todo o que quixeres. A liberdade! Veña. Nunca puiden conseguir nada por min mesma. Que queres dicir? Nada. Andando. Que non son parva, Roberto. Que insinúas? Que queres dicir? Nada, ala ti a tua conciencia. Que queres dicir? Iso xa sei. Nada, ti sempre tes razón en todo o que das, en todo o que dis. Marta, a miña paciencia ten un límite. A tua paciencia. E que hai da miña paciencia? O can había que sacrificalo, Marta, se me piden que vai á oficina. Ollar, si, non son parva, che dixen. Abonda, para casa. Non, estou traballando. Xa remataste, para casa. Non vou ir. Si vas vir. Non vou ir. Virás polas boas ou polas malas? Pois será polas malas, Roberto, non hai boas na túa actitude. Non creo que queiras que sexa polas malas. O único que quero é que me deixes en paz. Vamos. Estás xordo, dixenche que non. Vamos. Non. Vamos. Non.
Os cans son igualiños ás persoas, amorosos ou ruíns. Só lles falta falar, iso din. O meu avó tiña un mastín na volta da casa que lle protexía a finca dos amigos do alleo e dos raposos. Era rabudo coma eso, e non había ninguén que non lle tivera medo. Mártir do carallo, sempre queixándose, pasoulle algo. Nada, que lle ia pasar? Foi tan só unha caricia, un recordatorio. As mulleres teñen a memoria feble, non lle parece? Allís que recordar sempre as cousas. Non me dirá vostede a xente que nunca tivo que facer, nunca tivo que recordarlle a unha muller cal era o seu lugar. Tiña amarrado cunha cadea a unha trave do alpendre. Ninguén non se lle podía chegar. En canto nos cheiraba, quedaba quieto como un morto mirándonos en fite como un gato a un estorniño, e o seu corpo tensábase como se fose a remeter contra nós no momento menos pensado. Vostede sabe o que se sinte cando unha muller o vergoña? Sabe? Atreveuse a mentirme, a min, o seu home, e levantoume a voz cando lle botei en cara. Non me arrepinto, xente. Non fixen nada que non teria feito calquera cun mínimo de sentido. Aquel canso comía carne crúa, porque o meu avó meteuse no caletre que deste xeito se mantiña bravo para facer como cumpría o seu traballo. Así que lle levaba todos os días tripas de vaca que lle vendía o carniceiro por 4 patacóns e facíallas comer da súa propia man, baténdolle de cando en cando cunha vara de abeleira no lombo para que nunca se esquecese de quen mandaba. Foi todo polo can, por ese carallo de can que o demo leve. Sabe o que penso? Que esa filla de puta malnacida quería máis o can que aos nosos fillos. É dela de que nos teñen que manter apartados. É ela que disfraza a realidade por puro egoísmo. Como mos impida ver? Como mos impida ver, xúrolle que demo de mulleres. Polas noites o avó cebaba o campo la horta para que tivera liberdade de movementos por se aparecía algunha visita indesexable. A mañanciña erguíase antes co galo para amarralo e sempre o atopaba deitado no alpendre, onde a súa cadea. Ás veces co fociño ensanguentado ou con marcas de trabada na pel do pescozo. Era fero aquel can. Non pasou nada. Ela está ben. Foi a discusión, sen máis, como a outras. Se nos deixan falalo, hase dar conta de equivocada que estaba. Non é parva, e sabe que a culpa foi súa. Eu son comprensivo, xente, xurollo. Estou disposto a perdoala para seguir adiante por moitos anos. O avó morreu dun derrame. Estaba partindo leña. Ao caer, a cabeza quedoulle apoiada de lado sobre o toco e parecía que estaba dormindo. Ninguén se ocupou do can despois da súa morte. Pasaba día e noite encadeado, e só comía os cachos de pan duro. Engordou. Esqueceuse do que era ser bravo. Aprendeu de golpe o que significaba ser doméstico. Un animal de compañía. Pasábamos onda a él sen terlle medo. E mesmo ás veces nos permitíamos agarrarlle da caluga e abrirlle a boca para rirnos do tamaño dos seus cabeiros. O que lle daba vida era vara, dicía a boa. Aquel can morreu sen que ninguén se decatase.
Volveiches. Trouxen chamanta. Non tiñas por qué. O prometido é débeda. Toma. Grazas. Que che pasou? Nada. Nada. Caí na ducha. O que ti digas. Tes un novo compañeiro. Non fala moito. Parece novo e forte. Lévao. Non o quero. Non deberías vir. Veño porque quero. Un excelente motivo. Por que me mira así? Mira así a todo o mundo. Por que? Está anoxado. Anoxado, por que? Pregúntalle a él. Vaime contestar? Non. Entón, por que habería de preguntarlle? Para pasar o tempo, xa que viñeches aquí. Non vin aquí pasar o tempo. Vin para traer chamanta. Non tiñas por qué. Prometincho. Fixeches mal. Nunca está mal facer unha promesa. O mal está en incumprilo. Ás veces as promesas son máis que promesas. Non entendo o que queres dicir. Eu tampouco. Por que estás anoxado? Pregunteiche que por que estás anoxado. Non contesta. Xa cho dixen. Esbaraches? Que? Na ducha. Voume separar do meu home. Foi el o que... Non sei que vai ser de min, pero vou non facer. Antes tiña medo, agora eu tamén estou anoxada, como a ele. Cando remata a ira, ven a soidade. Teño os meus fillos. Os fillos medran e marchan. Non vou estar soa. Non, Non. está ben. Voume deitar, estou algo cansa. Vale. Sabes, a estas alturas da vida, eu tampouco teño medo. A que lle podería temer? A morte. Non a desexo, pero tampouco me asusta. Adeus. Que durmas ben. Grazas pola manta. Por que estás anoxado? Dis que os cans vellos non aprenden trucos novos. Parvadas. Un amigo do meu pai quedou dormido ao volante e acabou nunha cadeira de rodas. Non quixo contratar a ninguén para que lle axudase. Non quería descoñecidos andando pola súa casa, remexendo polas súas cousas ou falando todo o tempo sen dicir nada. Así que decidiu adestrar o seu can para que lle prestase asistencia en algunhas tarefas. O can era un pastor do país, máis vello que Matusalén, co fociño branco e coas patas traseiras desfeitas pola displasia. Algúns ríronse do amigo do meu pai. Outros compadecéronse del e aconselláronlle que collera outro can, un xa adestrado. Para que quero outro can se xa teño un? O caso é que aquel can aprendeu todo cando se lle ensinou. Abría e pechaba as portas, collía obxectos dos caixóns, devolvíalle o seu dono todo canto se lle caía. Mesmo lle levaba o teléfono cando soaba e non o tiña ao alcance. Nunca é tarde. Un can vello sí que aprende trucos novos. Tamén aquel can morreu. Pouco despois. Era vello demais. O amigo do meu pai sobreviviulle un mes escaso.
Pasa. Pasa, non teñas medo. Esta é a cociña. Para min, coloqueiche do lado do radiador para que esteas quentiña no inverno. Podo? Que che parece? Estásmo preguntando en serio. Estás ben? Algo cansa. É normal, son moitas emocións. Gustaríache coñecer agora os nenos ou prefires esperar? Podes darme un minuto? Claro. Grazas. Non hai de que. Cando queiras. Sí? Si, estou lista. Moi ben. Nenos! Nenos, vinde á cociña! Teño unha sorpresa para vos! Nenos! Sendo moza tiven un can. Un pastor alemán precioso que atopara de cachorriño nunha silveira. Preguntei por aí, pero ninguén o reclamou. Quedei con el. Por esa época coñecín a Roberto. Pouco despois casamos, compramos unha casa, tivemos fillos. O can estivo comigo todo ese tempo, compartindo os momentos felices e os amargos. Medrou comigo, embelleceu comigo. Aquel can foi sempre un amigo fiel, pero enfermou e houbo que sacrificar. O sacrificio dun can é sempre unha experiencia dolorosa. Non queres facelo, pero sentes que tes unha débeda con ele e non soportas velo sufrir. Teríame gustado estar cando se sacrificou aquel can. Demostrarlle o moito que o quixen e o respectei, permitíndolle descansar para sempre entre os meus brazos. Pero non foi posible. Foi Roberto quen o levou ao veterinario. Xa sabedes o que pasou. E non puiden evitalo. Chorei. Demo de mulleres. Chorei, sí. Chorei como tantas veces fixera antes. Cando boto a vista atrás, semella que pasei a vida inteira chorando. Pero sabedes que? Iso acabouse. Acabouse para sempre. Non volverei chorar nunca máis.
Bueno, despois desta gran interpretación de Farándula Velutina, queda despedirnos hasta mañá. Pediría outro gran aplauso para esta sensibilidade de obra con relación á violencia de género, que, por certo, celebramos o mes que ven, o mes contra a violencia machista. Nada, é un placer estar aquí, disfrutar da vosa compañía. Grazas a todos e todas, e vémonos mañá, vale?